Xa está estabilizado o incendio de Pontareas en Carderon 600 hectáreas. Tamén quedou desactivado o nivel 2 de emerxencia por proximidade ás casas. O traballo dun numeroso grupo de extinción e a chuvia das últimas horas axudaron a aliviar a situación. E outro incendio forestal estabilizado afectou os concellos coruñeses da Laracha e Carballo, un lume que, segundo as últimas estimacións, queimou 280 hectáreas. Criminal, pero como este, nunca. Empezou aí, os eucaliptos, as cascas do eucalipto suben para arriba, despois baixan para baixo como se fora un paracaídas, e iso encendiou. Ainda estaba o lume lá, cando empezou, xa empezou a arder ali. Boas tardes, martes 7 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Na Coruña, as forzas de orde investigan dúas pelexas moi violentas que se produciron en cuestión de horas. A primeira das liortas aconteceu no Orzán. Ali enfrontáronse varios usuarios da cociña económica. A unha das persoas implicadas tiveron que trasladala ao hospital semi-inconsciente. Xa pouco despois producíase outro altercado, pero era na Rúa Torreiro. Foi na terraza dun bar e vivíronse momentos de moita tensión. Ayer fue el último episodio violento, pero es uno de los muchos que acontecen aquí. Empezaron peleándose dos, luego eran 2 contra 1 y luego acabaron siendo 3 contra 1 con la víctima en el suelo, y una vez que estaba en el suelo le dieron de todo, le dieron patadas, le dieron puñetazos, le dieron de todo. Un grande incendio calcinou esta noite unha casa desocupada de Narón. Aínda hoxe houve momentos en que parecían reavivarse as lapas. Os donos actuais do inmoble adquiriron a casa hai tan só 10 días. Cren que o lume foi intencionado. En canto o lume quede totalmente sufocado, os investigadores tirarán as súas propias conclusións. As causas, como xa vos dixen, xa é cosa da Policía Nacional. Nos, máis que nada, sabemos onde se pudo orixenar polo comenzo, cando chegamos á parte posterior da vivenda, era que estaba totalmente, máis afectada, con un incendio moi generalizado, e a parte dianteira é a que menos. Bombeiros de Ribeira rescataron un home que quedou atrapado no seu tractor na Pobra do Caramiñal. O home conducía o vehículo agrícola por un terreo en pendente cando perdeu o control e emborcou. Rapidamente se puxo en marcha un dispositivo de emerxencia cun equipo de liberación portátil. Afortunadamente, sacárono con vida. Que lle dou volta, que o tractor que non debe ter frenos. Eles miraron e o tractor non debe ter moitos frenos. Quixo reducir no medio da costa, quixo reducir e o tractor foi loco. Estaba atrapado, non podía sair, pero realmente eso, non se podía falar e todo. Entonces o primeiro que fixemos foi, claro, asegurar ben o tractor e despois seguidamente retirar ao ferido. E hoxe neste Galicia Noticias imos coñecer a historia de Rodrigo e máis de Óscar. Son dous amigos que decidiron emprender mesturando a súa paixón pola artesanía e o mar. Dende o seu taller do Grove elaboran táboas de surf feitas en madeira de xeito artesán. Ademais, poden ser personalizadas, din que coller ondas con elas é unha experiencia sensorial, un produto único, 100% galego, que xa asuca os mares de moitos outros lugares. Empezamos para nós de punto, facendo unha tabla para nós, logo modificábamos esa tabla para nós para facer unha máis grande, despois un que xa ve un compañeiro normalmente da pandilla que di, pois eu quero outra. Unha tabla de madeira, ves as vetas, ves todo o que conleva eso, e ves unha tabla de espuma, pois aí ves moitas diferencias. É máis que cero espumas, leva epoxi nada máis, e despois é todo, a maioría é natural. Este luns deixou na Coruña unha xornada marcada pola tensión por mor de dúas pelexas en distintos puntos da cidade, Reyes. Sí, 2 episodios violentos separados por varias horas. O primeiro deles aconteceu a media tarde no Orzán. Ali, varios usuarios da cociña económica protagonizaron unha lea que se saldou cunha persoa semi-inconsciente e trasladada en ambulancia ao hospital. A segunda tivo lugar aquí nesta mesa deste local da Rúa Torreiro, onde estaban 2 amigos. En un momento dado comezaron a pelexar ata que o xerente do negocio saiu, separounos e botounos do local. Como dis, un luns cheo de tensión aquí na Coruña. Son as pegadas da última pelexa que houbo no Orzán. Aconteceu á media tarde deste luns e os implicados foron varios usuarios da cociña económica.
Ayer fue el último episodio violento, pero es uno de los muchos que acontecen aquí. Hay un número de ellos que se pasan bebiendo, empezaron peleándose dos, luego eran 2 contra 1 y luego acabaron siendo 3 contra 1 con la víctima en el suelo, y una vez que estaba en el suelo le dieron de todo, le dieron patadas, le dieron puñetazos. Ata deixalo semi-inconsciente, unha testemuña foi quen alertou a policía. Cuando le estaban pegando el tío no se movía, o sea, estaba semi-inconsciente y bueno, luego se fue recuperando y cuando la llevó a la policía ya estaba consciente, pero que fue una paliza entre 3 y le dieron patadas, puñetazos, de todo mientras estaba en el suelo. Y bueno, hoy estamos pues prácticamente igual que ayer, porque el único que falta es el que está ahora en el hospital, que se llevaron, pero los que dieron la paliza y el resto están aquí como están todos los días. Polo que di que a situación que lles toca vivir é insostible. Es un grupo que se pasa aquí absolutamente todo el día. Se pasan la mañana haciendo botellón aquí en el entorno, luego orinan por todas las zonas, todas las esquinas, hasta defecan aquí en la zona. Y luego, cuando llevan bastante alcohol dentro, pues se ponen a discutir y a pelear, como pasó ayer. Ayer fue bastante grave, pero aquí las peleas entre ellos son bastante comunes. As consecuencias da outra pelexa que tivo lugar contra as 11 da noite na terraza desta xamonería de Torreiro non foron tan graves. A intervención do xerente do local resultou clave para evitar que a lea fose a máis. Eran 2 amigos que se pelearon, tuvieron un problema tal, se metió el gerente, lo separó y ya, nada más, no hubo nada más. Aquí, segundo contan, unha pequena faísca foi dabondo para alterar a normalidade. O home acusado de prenderlle lume á casa da súa exparella en Tomiño coa muller e unha filla dentro aceptou 3 anos de cárcere. Foi tralo acordo ao que chegaron os abogados na defensa e da acusación nos intres previos á celebración do xuízo fixado para esta mañá na Audiencia de Pontevedra. O home recoñece os feitos ocorridos en maio do ano pasado, acepta os 3 anos de pena, unha rebaixa sustancial, xa que a Fiscalía pedía 13 anos, ademais do pagamento dunha indemnización de 3.000 euros á vítima e unha orde de afastamento vixente durante 8 anos. O acusado, ingresado en prisión dende o día dos autos, seguirá na cadea ata o cumprimento da condena. E a Policía Nacional detivo en Ourense 4 persoas por delitos de trata de seres humanos e contra os dereitos dos traballadores. O xuiz decretou o ingreso en prisión para unha das mulleres detidas. A operación policial denominada Calamardo Amatista levouse a cabo nun establecemento situado no concello de Coles. Os investigados procederon á detención de 2 homes e 2 mulleres acusados de trata de seres humanos e delitos contra a saúde pública. Todo isto venceñado a mulleres exercendo a prostitución nunhas condicións gravosas e con seguridade e higiene deplorables. Os 4 detidos obterían presuntamente lucro económico da explotación destas mulleres, aproveitándose da súa vulnerabilidade e necesidade. As 4 persoas pasaron a disposición xudicial e decretouse o ingreso en prisión dunha delas. No barrio vigués de Cabral ardeu a histórica nave de porcelana Santa Clara. Malia que non houbo danos persoais, a extinción do lume na ruína alterou o tráfico da zona. Polo momento descoñécese a orixe deste aparatoso incidente. Este martes, axentes da Policía Científica están dentro do inmoble á procura de indicios. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. A Garda Civil detén un coñecido delincuente ao que se lle atribúen unha vaga de roubos en Boiro, mas en Rianxo. Minutos antes de ser arrestado, estaba asaltando unha lavandería da zona de Cimadevila en Boiro. Trátase dun veciño de Rianxo de 45 anos e con problemas de drogadicción. Atribúenselle unha vintena de roubos con violencia cometidos a plena luz do día en supermercados, restaurantes, tendas de electrodomésticos e lavanderías. Un espectacular incendio calcinou esta noite unha casa desocupada en Narón e aínda hoxe houve momentos en que parecía reavivarse esas lapas. Sabela, contanos. Ao longo da mañá chegáronse ata aquí, axentes da Policía Xudicial están analizando que puido provocar ese incendio. Hai voces aquí mesmo o propietario do inmoble
insinúan que podería ter sido intencionado. Vimos os bombeiros, dicimos, porque nun momento da mañá alguén chamou alertando de que volvía a sair fume do interior deste inmoble que ten máis de 100 anos. Cando entraron os bombeiros viron que parte do marco de madeira dunha das portas, todo o interior do edificio é de madeira, tamén o chan e os teitos, bueno, pois un marco dunha porta volvía a arder. Tiveron que sufocar esas lapas que non causaron maiores problemas. Este inmoble, dicimos, levaba deshabitado dende hai máis de 20 anos. Que se vía que da planta de arriba caían, vese na planta primeira, se ve que cae o teito, ardeu todo. Non sei se vistes imaxes, pero... Fala Antonio Porto, propietario da vivenda. Refírese a estas imaxes. Ou estoutras. Tal foi a espectacularidade do incendio que foron moitos os que gravaron o momento. As lapas iniciáronse contra as 11 da noite. O inmoble afectado, esta casa duns 100 anos que levaba case 30 baleira. Das a circunstancia de que os propietarios a mercaron hai só 10 días, contanos que aínda que non estaba amoblada, había moita madeira no interior. Suelos de madeira, paredes de madeira, todo. Estrutura de madeira, a escaleira de madeira, creo que non vese que non se afectou a escaleira, pero... Foi precisamente isto o que avivou o lume e obrigou a deixalos a los veciños dos dous edificios lindeiros sen que houbera feridos. E foi tamén precisamente unha faísca na madeira o que volvía a alertar esta mañá os bombeiros. Pois nos solicitaron vir porque había algunha brasa incandescente activa e por mor do vento que fai, pois, bueno, axudou a avivar un poquinho as poucas chamas que había no interior. Lume que tivo moitísima carga polo interior da vivenda, que é unha vivenda bella e de madeira. Entón, bueno, iso axudou moito a propagación do lume polo interior. Porque cando chegamos estaba xa as 3 plantas pola parte posterior estaban envoltas xa en chamas. Entón, iso pude ser a cabo do tempo ir evolucionando e sin que ninguén se dera conta. 4 dotacións de bombeiros conseguiron xa na noite extinguir o lume. Pensan que a orixe podería estar na parte traseira. A Policía Científica esclarecerá as causas do incendio. Durante boa parte da mañá estiveron na casa recadando indicios e buscando pegadas para saber que puido suceder. Non se desbota ningunha hipótese. E xa está estabilizado e tamén quedou desactivado o nivel 2 de emerxencia por proximidade ás casas no incendio de Pontareas en Cardenon 600 hectáreas. A chuvia das últimas horas axudou a aliviar esa situación, Alejandro. Si, Alberto, situación moito máis tranquila despois dunha tarde bastante complicada na que había fortes refachos de vento e tamén altas temperaturas que descontrolaron por momentos ese lume. Ante esta situación activouse ese nivel 2 que xa quedou desactivada e tamén unha familia no lugar do Mouro tivo que ser desaloxada de maneira preventiva polo intenso fume. Incendio xa estabilizado grazas a eses traballos de extinción, tamén a baixada das temperaturas e as precipitacións que caeron nas últimas horas. En canto a orixe deste lume, aínda se está a investigar. De feito, durante esta mañá estiveron por aquí axentes da Unidade de Investigación de Incendios Forestais recollendo pegadas nesta zona, tamén nun trator onde se dixo que puido comezar este lume, pero este aspecto aínda non está confirmado, polo que teremos que agardar a coñecer as pesquisas. Durante a evolución do lume foi necesario decretar o nivel 2 de emerxencia como medida preventiva pola proximidade do lume ao núcleo de vivendas do Galleiro na parroquia de Nespereira en Pazos de Borbén. Aquí os veciños viviron os momentos máis complicados ao verse rodeados polas lapas. Viu por varios lados, viu pola parte de atrás do monte, despois ardeu aquí por diante unhas tomadas. Si, a verdade que si, estuvemos bastante rodeados. Éramos bombeiros, aquí os efectivos e todo, e nada, nos tiñamos mangueiras e cubos para apagar as pequenas muxicas que saltaban, e entre todos os compañeiros, pois, axudáronos bastante. Primeiro foi intentar, pois, salvar os animales, pero, bueno, que non, co aire que facía, a voracidade das llamas e todo, non había nada que facer. O único que daba era vir para aquí para a granxa e salvar os bienes materiales que se podía. Co incendio estabilizado, agora os veciños avalían os danos. Os animales, ao final, buscan a maneira de escapar. Ahora mesmo non sabemos cantos hai vivos, mortos, os que escaparon ou os que non. Entón vamos a mirar os daños que está arriba feito. Temos un cierre, temos aí soltas e vamos a mirar que hai. Ya estuvamos onda noite por aquí, pero non se podía mirar nada.
O lume comezou na parroquia de Padróns en Ponteareas e estendeuse a de Ribadetea e os concellos de Mos e Pazos de Borbén. En total arrasou unhas 600 hectáreas nun día de temperaturas altas e vento intenso. Me parecía un fiño de fume, pero en nada creceu espectacular. Bueno, eu tuve que marchar porque teño un problema así nos pulmóns e tal, quedou miña muller aquí. Ata a noite que empezou a chover, salvounos. É o primeiro gran incendio forestal na provincia este ano con distintos focos. Nun deles ardeu un tractor, un feito que xa está investigando a Garda Civil como unha das hipóteses da orixe do lume, aínda que non a única. Na extinción participaron 17 axentes, 25 brigadas e 16 motobombas apoiadas desde o aire con 5 helicópteros e 6 avións. Ben, outro dos grandes incendios que se dá por estabilizado é o que afectou aos concellos da Laracha e Carballo. Arderon 150 hectáreas e onte pola noite foi preciso desaloxar media dúcia de casas por precaución, pero puideron volver a casa axiña. Na zona seguen traballando os servizos de extinción para evitar que se reavive o lume. O incendio comezou pola mañá con varios focos en Caión, na Laracha e en Rebordelos, en Carballo, zonas onde hai uns días xa ardera. As altas temperaturas e o vento do sul contribuíron a propagar as lapas e os lumes fusionáronse. Arrasou 150 hectáreas, segundo as últimas estimacións. Chamaron máis 12 da mañá que aí no coto do lado de Caión que vían salir fume outra vez, onde a semana pasada, fai 10 días, empezara xa un foco e a raíz dai veuse estendendo todo pola parte de abaixo da carretera, todo o largo. De feito, houve que desalojar aí un par de viviendas e nada, estendiuse e despois na parte de abaixo onde había chatarrería parece ser que sospeitan que puido empezar outra vez aí, batiu un incendio no outro e se apagou, despois pasou a pista, pasou para a parte de abaixo e foi morrer a parte de abaixo de Leira, ardendo todo completamente arrasado, porque isto daba medo estar aquí ao lado das casas. O lume atravesou a estrada que comunica Caión e Carballo e obrigou a cortar o tráfico pola tarde e a desaloxar por unhas horas media dúcia de casas por prevención. Trouxeron os coches, viñeron, quitaron as súas mascotas e viñeron, saliron dali, polas dudas, non? Por precaución procediuse a evacuación voluntaria dos veciños, quer dicir, quedaron na zona que non houve nin que aloxalos nin nada, porque máis que nada era pois polo denso fume que había, que era complicado circular, estaban as vías cortadas. Tamén viviron horas de calma tensa neste camping de Noicela en Carballo, onde estiveron alerta, aínda que finalmente non tiveron que desaloxar. Empezamos a sacar, prepararnos, avisar aos campistas que tiñamos aquí de que tiveran alerta, que nos foran moi lonxe, sacar os extintores, as mangueiras, os campistas que tiñamos aquí, tivemos cos coches enganchados xa. A Xunta dá por estabilizado o lume, pero os servizos contra incendios estiveron toda a mañá traballando na zona. Están traballando ahora mismo varios axentes, motobombas e varias brigadas, incluso técnicos de Distrito Forestal no Concello do Lao de Carballo, aí na zona de Leira. Esta zona hai varios técnicos tamén revisando o perímetro e estabilizando a zona que poida quedar algún restrollo quente aínda. Seguimos con máis asuntos. 4 drons con diferentes utilidades sumáronse ao Parque de Bombeiros de Ourense, que é o primeiro de Galicia en incorporar de forma sistemática estas ferramentas. Son especialmente útiles na busca de persoas desaparecidas e tamén nos incendios forestais, pero, ollo, tamén velan pola seguridade dos bombeiros. A busca do mozo desaparecido no encoro dos Peares cando navegaba en caiac co seu curmán foi a estrea do dron con cámara térmica dos bombeiros de Ourense. Na zona que nos dixeron onde podía estar desaparecido, en cuestión de 5 ou 10 minutos tiñamos rastreado todos os laterales ao centro do río e tiñamos claro que non estaba agarrado a unha orilla nesa zona. O sinal da cámara térmica non chega a augas profundas, pero sí permite facer seguimentos na superficie, como comprobaron nesta práctica no río Miño. Tamén é útil para localizar posibles víctimas nun incendio. Probamos aquí en las cocheras, pusimos una víctima escondida, los compañeros entraban como si fuese en un incendio real, sin visibilidad, pero previamente entraba el dron, localizaba a la víctima y se posicionaba y nos dirigía. O de cámara térmica é o máis sofisticado, pero teñen outros modelos. Este permite trazar un plan de voo para que o dron suministre información útil sen necesidade de que alguén o estea pilotando. Se lle dou a despegar, el solo vai a facer ese plan de voo, eu podo deixar o mando que realmente non son eu que está volando, está facendo eles ese plan de voo que ten guardado.
Un dos drons é específico para interiores, un dispositivo de seguridade preventiva, por exemplo, a hora de entrar nunha nave incendiada. Que te están dicindo que hai algún perigo dentro, que non tes moi claro o que pasa, poderías ir por dentro e ver un pouco antes de arriscar un operario, pois ver un pouco o que hai. A perspectiva cenital é especialmente útil no caso dos incendios forestais, xa que ofrece un radio de máis de medio quilómetro á redonda. Conocemos moi ben a cidade, as calles témolas bastante controladas, pero o monte nunca sabes onde está a arder. Hai moitos camiños estreitos que nunca sabes exactamente onde estás. Un terzo dos bombeiros do Parque de Ourense recibiron xa formación para empregar os drons. Pois precisamente continúa o operativo de procura do mozo desaparecido no río Miño o pasado luns cando navegada xunto co seu irmán nun caiac que emborcou tras un golpe de aire. Efectivos da Garda Civil, coa colaboración de drons aéreos e subacuáticos, buscan ese mozo nesta zona de difícil acceso sen obter de momento ningún resultado. O operativo solicitou o envío dende Madrid un dron subacuático que poida rastrexar a maior profundidade, xa que en algunhas zonas o encoro dos Peares ten unha profundidade considerable. E os bombeiros de Ribeira rescataron onte pola tarde un home que quedara atrapado no seu tractor tras emborcar nunha pista da Pobra do Caramiñal. O accidente ocorreu nun terreo en pendente e semella que o home perdeu o control do vehículo. Foi el mesmo quen alertou do sinistro. E a pesar da aparatosidade, foi escarcerado con vida e tan só presentaba feridas de carácter leve. Moita sorte tivo o home que onte pola tarde sufriu un aparatoso accidente co seu tractor no lugar de Ouxo, no concello da Pobra do Caramiñal. Era habitual velo na zona levando este vehículo, pero este luns, por algunha causa, emborcou e acabou atrapando o seu conductor. Todos os días baixaba por aquí abaixo e pasa por onde a nosa casa. Eu sempre o sentía co trator. O accidente ocorreu pasadas as 7 da tarde nesta pista de terra. Semella que o tractor perdeu estabilidade e acabou emborcando. Foi o propio condutor quen alertaba do accidente. O visto foi el mesmo que puido chamar para pedir axuda. Eu ainda non sei como pudo coller o teléfono. Iso é increíble. O home quedou atrapado entre a propia máquina e o asento, pero estaba consciente cando chegaron os equipos de rescate. Cando chegamos estaba co trator emborcado e ele estaba no sitio do conductor, do propio tractor, coa boa sorte de que sí, estaba atrapado, non podía sair, pero realmente nos podía falar e todo. Entonces o primeiro que fixemos foi, claro, asegurar ben o tractor e despois seguidamente retirar ao ferido. A pesar da aparatosidade do accidente, o home apenas presentaba feridas. Inda así, foi trasladado a unha ambulancia ata o Hospital do Barbanza. Que o colleu dixo que tiña un aparato do trator aquí mesmo da garganta. Que se move un pouquiño, que o pinchaba o trator. Nasceu, eu creo que nasceu, porque eu non sei como pudo coller o móvil para chamar ele, Iso é increíble. Porque o trator debeu de subir, viña loco e subiría polo arredor arriba e cae dou volta. Hoxe ainda permanecía na pista de terra o tractor, unha zona de acceso complicado. A cousa vai de lumes hoxe, porque no barrio Vigues de Cabral ardeu a histórica nave de porcelana Santa Clara. Malia que non houbo danos persoais, a extinción dese lume na ruína alterou o tráfico na zona Iria. Sí, os traballos de extinción obrigaron a cortar o tráfico na avenida Ramón Nieto durante varias horas na tarde donte. Polo momento se descoñecen as causas deste incendio. De feito, a arestora, varios axentes da Policía Científica están no interior do inmoble na procura de indicios. Esta bella fábrica leva moitos anos abandonada e non consta que houbera ninguén dentro no momento do lume. Unha intensa fumareda comezou a saír das ventás da bella fábrica de porcelana a primeira hora da tarde. Un fume negro que parecía el Policomande. Muitísimo, aparte moi negro, moi feo. E durou bastante tempo. Sí, perfectamente, hubo un incendio na fábrica de Álvarez, era unha fumereira enorme. Os bombeiros tardaron máis de 4 horas en apagar o lume. Os traballos de extinción, coas mangueiras despregadas no asfalto, alteraron o tráfico da avenida de Ramón Nieto durante varias horas. Eran as 4 da tarde, viñeron os bomberos, viu a poli, viu a ambulancia, cortaron o tráfico todo. A Policía Científica inspeccionaba o inmoble esta mañá na busca de algunha pista que esclareza o sucedido.
O edificio é unha ruína onde non consta que viva ninguén de xeito continuado. Que eu sepa, non. Tipo gamberrada, seguramente, por facer daño. Dormirá igual alguén, ou así é moi grande, entonces hai espacio para... Malia que non houbo feridos, os danos materiais poderían comprometer a estrutura do histórico edificio. Os veciños lamentan o estado en que está a que foi unha das fábricas máis prósperas de Vigo. Dá moita rabia porque forma parte do patrimonio da cidade e sobre todo aquí da zona esta que naceu con esta fábrica. Pero dixeron que iban a facer algo, pero non dan feito. Aquí todo é bichos, ratas, de todo. Sí, oín que iban a edificar esas cousas, pero non o sei. Ojalá, ojalá. Agardan que a anunciada construción de máis de 900 vivendas e un parque cara ao río Lagares, nesta parcela, poña en valor o emblemático inmoble. Os veciños de Vilanova de Arousa seguen queixándose da seguridade da estrada que pasa pola vila, que une Vila García con Cambados, especialmente nos treitos de poboación do Corón ou Burrial. Na última semana rexistráronse 2 accidentes. Nun deles faleceu unha anciá atropelada nun paso de peóns. Nos segundos escoitamos as súas exixencias. Os coches aquí pasan e están aí, porque teño estado eu con ela moitas veces, estaba aí, e os coches non paraban. Que sí que hai algún que... parece que vai en helicóptero por vez de avión, de coche. A Policía Local de Viveiro interceptou na variante desa localidade un conductor que duplicaba a velocidade permitida. Circulaba a case 110 km/h nun treito de 50. O infractor foi detectado nun dos controis que a policía puxo en marcha durante o dispositivo especial de Semana Santa, datas en que o municipio recibe milleiros de visitantes. O condutor enfrontas agora a unha sanción económica de 600 euros e a retirada de 6 puntos do carné. Na mesma vía, nun control de alcolemia, a policía tamén detectou unha conductora Nobel que cuadruplicaba a taxa de alcohol. A Policía Autonómica investiga unha persoa en Mondoñedo por un presunto delito de maltrato animal. Trátase dun dos propietarios do gando cabalar na Cruz da Cancela, a quen lle atoparon un poldro morto nunha charca e varios cabalos en acceso á auga. A Unidade de Medio Ambiente da Policía Autonómica investiga unha persoa en Mondoñedo por un presunto delito de maltrato animal ao gando cabalar que posúe na Cruz da Cancela. Durante un servizo de vigilancia, unha patrulla topou un poldro morto nunha charca e varios cabalos en acceso á auga en aparente estado de abandono. Ante esta situación, os axentes iniciaron as xestións para identificar o dono dos animais. No transcurso da inspección, os gardas comprobaron tamén a presenza doutro cabalo tirado no chan, con claros síntomas de inanición e con dificultades para incorporarse. Por este motivo, requiriuse ao propietario que garantise de inmediata atención debida ao gando, asegurando a administración da auga e a asistencia para as bestas en estado máis grave. Ademais, coordináronse actuacións cos veterinarios de medio rural para atender urxentemente o cabalo afectado. O caso está agora en mans do xulgado de Mondoñedo. E isto é ben curioso, unha veciña de Arcada topou unha perla dentro dunha ostra. Aconteceu na festa que esta parroquia organizou esta fin de semana na honra deste molusco. Repartíronse miles e miles de kilos e tocoulle a esta muller que, por certo, non é a primeira que atopa. Mari Carmen Corral poderíase dicir que é a única afortunada das máis de 45.000 persoas que esta fin de semana se achegaron ata a festa da ostra de Arcade. O último día, despois de comer dúcias deste rico molusco, sorprendeu os seus achegados atopando unha perla. Comendo unhas ostras ao natural, degustando unha, porque eu mordo na boca, aí encontrei unha pedra. Entón xa lle dixen a eles, encontrei unha perla, que bueno, pues meténdose comigo. Moitos pensaban que se trataba dunha broma, pero non era así, e ao parecer non é algo moi habitual. Manuel, por exemplo, leva dende o ano 76 abrindo unhas 1000 ostras diarias, e só atopou unha destas xoias. Eso pasa, xa ves, 45.000 personas durante 38 anos que levamos facendo a festa e pasou unha sola vez na festa. E pasou, bueno, e tocoulle a mesma persona que xa que había tocado antes, que é algo increíble. O sea. Pero outra das sorpresas é que Mari Carmen, enfermeira de profesión, non é a primeira vez que lle pasa. Hai uns 20 anos pasoulle o mesmo nun restaurante. De repente encontrei así unha pedriña, como esta vez, sacando, pois vin que era unha perliña moi pequeniña e gris.
Din que as perlas se xeran cando as ostras se ven ameazadas. Non son visibles a simple vista xa que están entre a carne e dependendo do nácar xerado poden ter varias tonalidades. Sábeno moi ben nesta parroquia de Arcade, un lugar que foi ata moi pouco un gran produtor. Unha protección que fai a ostra cando se sinta amenazada por que sinte unha enfermedade ou que sinte a unha picadura de un molusco que intentou comer cando é máis pequeniña, e crea é unha protección. Pero esta perla, a segunda para Mari Carmen, xa non está nas súas mans. Regaleilla a miña amiga. Así, despois de tomar un par de viños, pois nada, regaleilla a miña amiga a perla. Ela foi quen de atopala, pero din que poden tragarse con facilidade á hora de comer unha ostra. Sorte ou probabilidade, Mari Carmen xa é toda unha experta na materia e sabe que non hai dúas sen tres. As obras en marcha na cidade da Coruña obrigan a un novo corte na circulación. Desta volta, afectada será a avenida de Alfonso Molina. A interrupción afectará o tráfico esta noite e tamén o de mañá mércores. Este corte ben motivado polas obras de renovación que está executando o Concello da Coruña na pasarela que une as estacións de autobuses e máis a de tren. Vai ser necesario colocar a nova infraestructura. O horario de interrupción da circulación será entre as 11 da noite e as 6 da mañá. Para asegurar a fluidez do tráfico, estableceranse itinerarios alternativos. As queixas en Vilanova teñen no punto de mira a estrada que pasa pola vila, a que une Vila García con Cambados, especialmente nos treitos de poboación de Corón ou do Rial. Na última semana rexistráronse 2 accidentes, nun deles faleceu unha anciá atropelada nun paso de peóns. Os usuarios reclaman agora melloras na sinalización e a redución da velocidade permitida. O último accidente mortal produciuse hai uns días neste punto da PO 549 en Saradelo. Unha anciá de 89 anos foi atropelada cando cruzaba neste paso de peóns. E miña tía cruzaba seguido por aí, polo paso de peatóns. O home non a veu ou eu non sei que pasou, pero os coches aquí pasan e están aí, porque teño estado eu con ela moitas veces, estaba aí e os coches non paraban. Neste núcleo de poboación que atravesa a estrada PO 549, a beira rúa estreitase neste punto onde hai un supermercado e moito movimento de coches e peóns. Malia que hai pasos sinalizados e a velocidade está limitada a 50, as imprudencias duns e doutros son reiteradas. Hai coches que sí se pasan un pouco na velocidade, pero o que falamos sempre, o peatón tamén que respetar un pouquiño a eso, porque moitas veces o peatón, como hai un paso de cebra, pum, se mete no ese. E hai que tamén ter un pouquiño de precaución, non? Esta carretera é moi peligrosa porque pasan os coches a toda a velocidade, non respetan paso de peatón, non respetan nada, pasan por aquí as bicicletas, patinetes. Que sí que hai algún que parece que vai en helicóptero por vez de avión, de coche. Porque paro, pero miro se paro o coche, se non para non cruzo. Poño luces e tal, e vai ver a facer como fago e paran. O paso peatón non é preferencia nosa, é de todos. Hai que mirar. Se cruza con moita confianza, fora dos pasos é o que pasa iso. Que debían de reducir un pouquiño a velocidade. Esta estrada tamén é ruta habitual de ciclistas, queixanse da súa perigosidade e sinalan ademais a falta de educación viaria. Que nos vale a reducción de velocidade se ahora botas aquí 10 minutos e o que menos pasa 70. Eu ando en moto, ando en coche, ando en bicicleta, e non eres o mismo andando na bicicleta que andando na moto que andando no coche. O que non temos é conciencia, non temos civismo. Usuarios e veciños reclaman máis medidas reductoras de velocidade. Ter a túa táboa de surf artesanal, feita de madeira e customizada co teu logo favorito, co teu nome ou unhas pequenas cunchas, xa é posible en Galicia. 50 afortunados xa teñen unha, fanse nun obradoiro do Grove que se chama Camiño do Río e está formado por Rodrigo Núñez e Óscar Moraña. Óscar e Rodrigo comezaron perseguindo ondas e remataron conseguindo un soño, facer as súas propias táboas de madeira artesá. Gústanos, nos así que hai unha ola, vamos. Sí, se temos tempo libre, o primeiro que miramos é, a ver, hai mar, veña, vamos. Unha tabla de madeira, ves as vetas, ves todo o que conleva eso, e ves unha tabla de espuma, pois aí ves moitas diferencias. É máis que cero espumas,
leva pox e nada máis, e despois é todo, a maioría é natural. Pasaron xa 15 anos daquela primeira táboa. Cada peza ten un custo inicial de 1.200 euros e leva o traballo de 2 persoas durante 50 horas. Agora fanas por encarga. Tocalas é case como tocar unha pel. Sensitivas, din eles, e melloran o seu aspecto co contacto do mar. Asistimos á creación dunha táboa para Carme. A peza xa está mediada. Temos aquí unha tabla aberta, coa parte de abaixo, co bottom, donde está pegada todo o que é estrutura interior, antes feita no ordenador, unhas cuadernas, cunha alma, e os cantos de ayús, neste caso, para facer todo o que é a envolvente, non, para que sea o máis lixeira posible, fai sobre os cantos, fai a envolvente dos cantos, e logo estaría lista para recibir o deck, a parte de arriba da tabla, para pegado. Son verdadeiras obras de arte as que se lles dá un toque persoal, un debuxo, un toxo, unhas cunchas. Che encargan para unha pandilla de amigos para unha boda, por exemplo, que tamén nos ten pasado, entonces quere unha inscripción, como pois unha persona que, pois mira, casualmente era de Muxía, ahora non recordo ben, de C, e lle fixemos o taco de atrás decorativo cos cristales da playa, bueno, o rapaz flipou por colores. Como levar a tua praia encima. Claro, que foi unha casualidade que o círculo cerrouse perfectamente nesa tabla, recordo perfectamente, cando o rapaz tiña esa tabla cos cristales da súa playa, non? Porque era onde era el. E o mesmo, con cunchas, con canicas, transparencias. Polo de agora, Camiño do Río é unha afección, ambos os dous teñen outros traballos. Rodrigo é carpinteiro e banista e Óscar delineante e deseñador de interiores. Pero o futuro e o mar poden cambiar en calquera momento. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias, pero como sempre, a información continúa aquí co Telexornal. Que pasen boa tarde, adeus.